Para o Bloque Nacionalista Galego, pois é pero que moi preocupante comprobar como o famoso cambio anunciado polo Partido Popular, polo señor Rajoy, o que está e claramente empeza a significar é que simplemente o señor Rajoy de cambio nada, que o único que fará será seguir por unha vía de aplicar máis receitas de dereitas por unha vía equivocada. Dende logo a ninguén se lle escapa que nun contexto onde xa Alemania está a impoñer o cuarto Reich en Europa, esta vez sin tanques, pois a contestación frente a esa decisión ou frente a esa situación real do señor Rajoy é simplemente transmitir que cumprirá punto por punto cas exixencias da emperatriz. Mal mensaxe nos parece a nós, non? Tamén é preocupante, e aún, se me permitides, entranlle malas vibracións, comprobar como as primeiras entrevistas que ten o candidato a ser presidente, en este momento candidato electo, o presidente electo, o señor Rajoy, as primeiras entrevistas tenas, desde logo, cos grandes banqueiros. E hoxe, o que queremos, desde logo, suliñar é que, desde logo, malas vibracións nos dá que xa antes, como digo, antes siquera de tomar posesión como presidente, antes de que se produza a sesión de investidura, a primeira medida que está poñendo en riba da mesa, a primeira medida que pon en riba da mesa o señor Rajoy e o Partido Popular é facer unha nova reforma laboral. Unha nova reforma laboral. Volver ás andadas, por certo, volvendo a aproveitar o medo, o pánico social que existe, a utilizar o medo que provoca a situación de paro tan grande na xente, utilizar iso como coartada para acabar xustificando e impoñendo unha medida que din eles racional e que camiñará no sentido contrario. Antes, por eso, fixen referencia a que consecuencias tivo anterior e, polo tanto, non é difícil albiscar cal vai a ter esta nova reforma laboral que se pon en riba da mesa. Perda de dereitos laborais, máis precariedade laboral, máis indefensión dos traballadores e das traballadoras, non? E non resolverá absolutamente nada, porque o problema da crise non se vai a resolver de ninguna maneira por esa vía. Vai a agravar, eso sí, a crise social, agravará, volvo a decir, porque terá consecuencias tamén desde o punto de vista salarial, etcétera, a situación de PEMES e autónomos, e non servirá, como din, para crear máis emprego. En calquer caso, servirá para crear peor emprego, pero máis non. Polo tanto, o cambio que nos prometía o señor Rajoy en eleccións limítase a máis dereita, máis política de dereita, máis recortes, máis desigualdade e, dende logo, a mesma entrega ao actual poder alemán e, dende logo, a dos banqueiros. Por lo tanto, nós temos que decir que, naturalmente, a solución da crise non virá por aí, que é necesario un cambio de rumbo, que é necesaria a democracia e, polo tanto, o goberno ao servicio da xente, que é necesaria a primacía do poder político sobre o capital financiero e, polo tanto, o control público da economía. Hai que meter en cintura os mercados financeiros e os especuladores. Non vou a decir que, naturalmente, tamén outro modelo de Unión Europea é, a estas alturas, absolutamente necesario. E no caso dos orzamentos, e non é a vía pola que parece que se vai a inclinar o Partido Popular e o señor Rajoy, sigue sendo necesario orzamentos que impulsen ao gasto productivo e, dende logo, que, cando menos, manteñan o gasto social. E para eso, en lugar de ir outra vez pola mesma vía fracasada de reformas laborais, haberá que ir de verdade a reforma fiscal, de maneira que quen máis ten, máis paga. De verdade, en serio, ao control do fraude e dos paraísos. E a disminución do gasto non poderá vir
porque non debe de vir da limitación dos dereitos inalienables das persoas, asistencia sanitaria, pública de calidade, o ensino, etc. Terá que vir de disminuir o gasto improductivo e volvemos a decir do gasto militar absolutamente inasumible nestas circunstancias ou de unha nova estrutura administrativa como a supresión das diputacións. E, dende logo, para facer frente aos problemas de falla de crédito, será necesario impulsar banca pública si a banca privada, como é evidente a estas alturas, sigue sin fornecer ese crédito que se necesita. Polo tanto, en definitiva, o Bloque Nacionalista Galego quere amosar a súa máis que total preocupación polas primeiras medidas que o Partido Popular, o señor Rajoy, está poñendo en riba da mesa e, polo tanto, tamén reiterar que para nós seguirá sendo necesario loitar por un cambio de rumbo cada día máis necesario, máis urxente.